Hola, boa tarde. Moitas grazas por estar aquí. Non teño nada que contar que non saibamos. O meu relato ao redor do que pasou sobre o Prestige non é o meu relato, porque os feitos populares non son de ninguén. E son feitos populares precisamente por iso. O que vos traio é unha serie de formas polas que se organiza unha catástrofe. Unha catástrofe é unha ruptura de sentido. Unha ruptura de sentido obriga a ver as cousas de outra forma, porque as formas permiten ver as cousas. A produción das formas é inseparable da produción das cousas. E tamén da produción dos sentidos e da produción das propias cousas. As formas populares non teñen dono. En un momento de crise poden ser reclamadas por calquera. Eso foi o que sucedeu, segundo creo, no largo outono de 2002. O que aconteceu no contexto galego foi moi singular. E foino porque nos pasou a nós e pasounos por riba. E todas as persoas que estamos aquí hoxe temos unha memoria daqueles meses e daqueles feitos, como tamén temos un esquecemento dos mesmos. Eu non vou contar nada sobre os mesmos, aínda que teño a miña propia memoria dese tempo, que será en algúns puntos moi veciña das vosas e noutros moi distante, porque así é como traballa a memoria. Eu non estou moi interesado en dicir que son as cousas, senón en pensar máis ben como funcionan. E non falarei do que o Prestige supuso, do que foi Nunca Máis ou Burla Negra, senón das súas formas catastróficas e demóticas, na súa estructura organizativa, na súa capacidade de interrelacionarse con fenómenos sociais moito máis difusos. Non teño unha narrativa pechada sobre estes procesos, pero falarei de algunhas cousas que os acompañaron. Só pretendo unha mirada sobre ese mundo, sobre os seus repertorios de formas, de movilización, as súas liñas de sentido, unha viaxe por un imaginario colectivo que desvele algunhas formas, a singularidade daquela experiencia. Quero vos invitar a mirar con cuidado algunhas formas, efémeras, anónimas, multisituadas, inéditas por non ter sido aínda recordadas. O Prestige constituíu un imaginario propio a partir dunha mitoloxía da revolta. Gústame pensar como se cruzan eses dous fíos. Vou vos propoñer unha serie de tropoloxías, de formas que aparecen e reaparecen. Moitas delas viraron icónicas daquela, outras non, pero teñen a mesma materialidade. Esta é un pouco a miña entrada no proxecto colectivo de unha gran burla negra. O cruce exacto entre a súa poética de memoria civil democrática e a idea dunha creatividade popular, sexa o que sexa iso. En relación con ese cruce, isto quere ser un viaxe ao arquivo do Nunca Máis. Quero agradecer a Diego, a Miguel Anxo, a súa invitación a esta xornada de traballo, e moi especialmente a Jorge Liñeira. Eu pensei que eu facía moitas cousas, non? Ata que coñecín a Jorge Liñeira e dime conta de que non, de que un está amodorrado, non? E gústame tamén, digamos, que esta iniciativa sexa tan extensa e que teña tantos nódulos, non? No entorno do 2011 falábamos moito de non disociar os medios cos fines, non? Este é un proxecto que xa ten a forma daquilo que quere comprender. E penso que isto é importante, non? Que hai unha
un xeito de traballar en equipo, en rede, que é ben sensible aos fenómenos que se deran xa daquela. Eu vou presentar fundamentalmente dúas teses a partir de exemplos concretos. A primeira tese é un cambio de paradigma. O Nunca Máis representa un momento de transición entre culturas de protesta moi distintas. Dáse unha hibridez entre un xeito de cultura, digamos, de protesta forte, construída de elementos identitarios, e un tipo de cultura máis difusa, máis chamemos libertaria quizáis, asociativa, e cunha relación diferente cos medios e co espacio público. E a segunda tese ten que ver coa doble dimensión que se cruza nestes procesos, en parte material e en parte simbólica. Ao redor do que pasa Nunca Máis, pois hai unha boa parte das prácticas que son prácticas moi concretas de tarefas de limpeza, de contención da chegada do fuel, e logo hai outras tarefas de, digamos, protesta, de espectacularización, de representación dun enfado colectivo, e ás veces esas formas son moi parecidas ou son as mesmas, non? Hai un cruce, digamos, entre prácticas de limpieza e prácticas de protesta. E cando se dá ese cruce, non, precisamente os lugares, os momentos onde as redes do movimento collen máis forza. Eses dous planos se disocian fortemente, digamos, é onde máis forza perde. A combinación das dúas teses, non, fálanos dun risco da captura do político polo espectacular dentro destas novas formas de protesta, pero tamén dunha oportunidade e dunha experiencia desa oportunidade no contexto do 2002, da refundación dos vínculos políticos comunitarios a través da solidaridade e a movilización cultural que implica esa refundación. Digamos, a radical afectación da chegada do fuel que se produxo en persoas anónimas, a solidaridade, as mareas de voluntarios, a interacción horizontal entre descoñecidas, a interconexión entre persoas ideolóxicamente non afíns, todo ese tipo de experiencias de desbordamento ético do político, ou por dicilo en términos de Jacques Rancière, desbordamento político do identitario, atopámolas ao redor do caso do Prestige, e son o mesmo tipo de potencias centrais que moitos críticos van recoñecer, por exemplo, a propósito do 15M. Outra das nocións que articulo no traballo é a de catástrofe, e interésame pensar a idea ou a posibilidade dun demos catastrófico, dun pobo, un demos, unha comunidade, un pobo que só existe soberano por e para diante da catástrofe. Esa capacidade de facerse soberano diante da catástrofe é justamente o seu poder e o seu límite. E para exercer a súa soberanía moviliza formas moi bellas, moi antigas, tradicións moi profundas, e ao mesmo tempo acada novas potencias ao redor de novas tecnoloxías, novos dispositivos, non? Interésame pensar por esta posibilidade de refundación política dunha comunidade ante a catástrofe nun contexto global, non, de espectacularización da política, de deseños periféricos e de crises neoliberais e ecolóxicas, non? De algún modo non sabíamos daquela o que se xogaba no Nunca Máis, non? Pero con 16 anos de perspectiva comezamos a advertir que algo de todo iso estaba ali implicado. Traballarei non coa idea de que hai formas en competición, que as formas da materia e as formas do demos están vencelladas, que o demos na súa constitución incorpora as propias formas da materia, non? Un elemento central, digamos, das leituras do Nunca Máis ten que ver coa idea dunha crise de representación do Estado, non? Eso central, que desemboca nun proceso de autoorganización colectivo a partir dunha toma de conciencia de que eso que chamamos Estado non existe.
ou que só existe en relación coa súa función represiva, non? Convoca máis toda unha serie de amnesias que fundan ese Estado, e o mesmo lema de Nunca Máis, non? Que é un lema que sitúa, digamos, esta crise de representación nun imaginario da memoria histórica, que nos leva tamén ao Cono Sur. Está pensando precisamente, digamos, esta inexistencia do Estado ou esta forza representacional vinculada á súa violencia, precisamente en conexión coas experiencias de violación de dereitos humanos e cos xenocidios que normalmente están na base das legitimidades estatais. Este demos cidadá e nacional non comenzou a expresarse catastróficamente a partir dunha hiperproducción de símbolos no espacio público que foron invadindo todo o lugar, como Manuel Fraga, que foi un dos grandes hermeneutas deste movimento, declarou, despois desta basura do chapapote, que non encher cunha segunda marea de basura. Entón, efectivamente, había como unha segunda marea de símbolos que collían moitas veces as propias formas, os propios códigos cromáticos da catástrofe, estendíaos sobre espacios públicos, espacios rurais, diferentes contextos, espacios de poder, medios para visibilizar aquelo mesmo que, digamos, o Estado negábase a ver, non? Hai unha idea tamén moi importante de ruptura do silencio, de ruptura dunha sorte de consenso cultural que impediría ver certas cousas, certas crises da comunidade política que digamos, as experiencias do Nunca Máis van revertir. En relación coas protestas do Prestige, falouse por momentos dunha nación de Nunca Máis, inscribindo todo este capital de imaginación política nunha tradición utópica, non? Falouse da construción dunha nova imaxe de país, dun despertar nacional, pero, dun lado, as figuras centrais deste demos desbordaban todo o tempo o marco nacional e as formas nacionais, non? Porque tamén desbordaban o propio territorio, na medida na que a catástrofe o facía, non? E as mareas de voluntarios construían eixos moi diferentes, non? Que ameazaban con desbordar este marco de xeito permanente, non? Pero ainda así, digamos, sí que había un intento de asociar, de revisitar, non? Dispositivos vinculados, non? Cunha tradición nacional, galeguista, nesta clave catastrófica, non? A negra sombra rosaliana foi algo que apareceu en varios momentos, pero non só, digamos, versos de distintos poetas da tradición, non? Entón, sí que hai unha tensión, de algún modo, entre, digamos, dispositivos nacionais, prácticas ciudadanistas, que ás veces, digamos, ten tamén no seu centro unha tensión entre a parte máis organizativa da galaxia, Nunca Máis burlaneira. Eu vou utilizar eses termos sempre dun xeito moi difuso, non concebindo fundamentalmente como un gran entorno discursivo, asociativo e afectivo, que eu sei ben que está, por suposto, atravesado non por estructuras organizativas e por diferentes tipos de axendas tamén, pero interesame pensar sempre nesa dimensión desbordante, non tanto no debir partido do movimento ou no debir nación do partido, senón ao contrario, na súa desregulación. Dende ali é onde penso que hai que entender o feito da aparición dunha bandeira que é unha non bandeira, que vai ser capaz de encher as rúas, as casas, todo o espacio, digamos, galego, pero non só, tamén circularon fora daqui en moitos sitios, o que me parece moi interesante, moito tempo antes de que colgar bandeiras nos balcóns fose un xeito de construir narrativas políticas no contexto ibérico, non? Digamos, hai toda unha serie de diferentes imaginarios do estatal, do ibérico, que van estar articulándose ao redor desta multiplicación da non bandeira do Nunca Máis, non? Interesantemente, a pesar de ser unha bandeira que ten un diseñador e un día de creación ben concretos e ben coñecidos, a súa difusión foi reapropiada e multiplicada, e a maior parte da xente, digamos, que se identificou con esta bandeira non bandeira, pasou por alto o feito, digamos, da creación autorial deste dispositivo, non? Houve un momento, digamos, de ocupación, de crise de representación e de ocupación cotiá de todo, digamos, de renomeamento catastrófico da realidade cotiá a partir precisamente da metáfora
cromática do negro, non? Todo virou negro. O foro era negro, a gaivota era negra, os menús do día tamén eran menús chapapoteados, non? Digamos, esta posibilidade de renomear a vida cotiá precisamente da sensación de habitala nunha temporalidade catastrófica. Un exemplo ben divertido no bar A Roda de Malpica, onde comían moitos voluntarios que estaban limpando chapapote. O menú do día dicía de primeiro caldeirada alquitranada, sargo en salsa negra de segunda ou nécoras al fuel, non? Entón había este intento... Sí? Como? A chave da sala onde estivo. Aquí está. Sí. Opa. Bueno, distintos momentos de marcación territorial, con unha especie tamén, non? Mulleira negra, non? Todo sen negracía. Vale. Entón, hai este momento, non? Doble, de politización radical pola lógica do antroido, non? Da negrura poética do momento. Pero esa cita, digamos, do menú do día deste bar de Malpica fala tamén do outro aspecto, da politización da comida como algo que sucede ao mesmo tempo nun plano simbólico e nun plano material, non? A imaginación democrática dunha nación que ten que ser refundada e inseparable desta experiencia da catástrofe e da destrucción non só, digamos, dos paisaxes míticas da nación, senón tamén dos espacios e recursos fundamentais para as supervivencias das súas xentes. Pero ao cabo, non, se toda a patria é patria gastronómica, no marisco, no peixe, pásase o pacto cultural que une a día de hoxe nacionalmente, digamos, campo e cidade, campesiñado de clases medias, locais e turistas nunha determinada idea de Galicia, non? E non é de extrañar que esta fauna, este ecosistema mariño, estivese no centro da preocupación política simbólica do momento e nos imaginarios da protesta, polo tanto, non? Houbo unha politización dos centollos, dos pulpos, non? Que nos lembra que non hai imaginación nacional que non teña tamén o non humano ou o medio ambiente como condición de posibilidade de todo demos, de toda política, non? De toda estética. Unha subprovincia dentro deste momento débese a, digamos, a aparición de aves petroleadas, non? Albatros, aves crísticas, moitas veces tamén conectadas dende o mito da ave fénix, ou, digamos, víctimas inocentes non desa catástrofe, e os corpos son traídos, non, ás manifestacións nesta lógica dun carnaval violento, non? Que trae, digamos, os restos mortos das víctimas da catástrofe vai nos ensinar no espacio público. Tamén hai bombardeos de institución con estas cadáveres, non? De aves, non? Hai unha lógica, digamos, tamén do pólipo ao redor destes imaginarios da protesta, hai todo un intento de pensar en formas de organización reticulares que se poidan combinar, facendo outro tipo de estruturas de protesta. Nos seus niveles máis básicos, pois teñen que ver coa liña humana, non? Coa barreira, que vai percorrer, digamos, todo o litoral afectado da Costa da Morte, facendo como liñas de vida, non? Nunha iniciativa, bueno, pois, que anticipa unha década a Vía Laietana e outras formas de espectacularidade utilizadas no contexto catalán, por exemplo, pero bueno, non só hai unha grande cantidad de repertorios de liñas políticas, pero, digamos, estas iniciativas, bueno, van a adquirir distintos momentos, bueno, digamos, o carácter cursi tamén, sentimental, ten tamén que ver con estas poéticas da espectacularidade alrededor de Nunca Máis, pero moitas veces complícanse por debaixo, non? Cando, digamos, teñen que ver coa propia
actualización destas prácticas a nivel organizativo, no contexto, por exemplo, das escolas, do profesorado, que van incorporar toda a serie de dispositivos disparatados a estas formas de organización que, por outro lado, estarían máis verticalizadas. É interesante, por exemplo, que as mesmas formas de operar nos procesos de limpeza, as liñas de voluntarios que levan capazos entre dúas persoas, como cada persoa leva 2 capazos, pero só leva medio capazo ao mesmo tempo, son tamén as mesmas, digamos, liñas de protesta que se están pensando nesta conexión, insisto, entre prácticas de limpeza e prácticas de protesta, como son tamén, digamos, os mesmos materiais de plástico que se utilizan para a recollida do fuel, son utilizados, son politizados e espectacularizados nas manifestacións. Por certo que estas mareas de plástico logo van reaparecer continuamente en contextos, digamos, do 15M. A mesma idea da marea asociativa é un dos, digamos, legados de máis longo prazo no contexto galego, contexto ibérico nas protestas da crise. O ano 2003, 2004 foi tamén o ano da guerra de Irak. Esta condición fixo un entrecruzamento continuo entre as protestas, digamos, de nunca máis as protestas propiamente contra a guerra de Irak. Unha conciencia compartida nunha descripción de mundo, ese cruce sangue-petróleo será obsesivo nas linguaxes da protesta e a partir de ali a redefinición política do lugar no mundo. A conciencia, digamos, de formar parte dun espacio conectado coas periferias globais, pero ao mesmo tempo coas liñas de distribución de recursos imperiais e coas violencias que entrañan. De algún xeito a idea sería que o Prestige está vertindo o mesmo petróleo polo cal se vai asesinar en Irak. Esta idea, entón, dos crimes xeopolíticos imperialistas en Irak é a catástrofe ecolóxica, que rapidamente construiu a valencia metafórica do asasinato do mar. Se a idea tamén da morte do mar vai estar traballando en moitas das iniciativas de protesta do nunca máis, un paso alén se estaría a idea do asasinato do mar, que conectaría precisamente, digamos, esta pregunta polas responsabilidades ecolóxicas das políticas imperialistas. Isto continuo, o petróleo mata, esta conexión, digamos, entre violencia e circulación de fluidos. Non vai sangue por petróleo. Mesmo nunha iniciativa tan coñecida, tan potente, como a baralla do Prestige, máis ou menos tardía no contexto, isto xa é o outono do 2003, aparece tamén esta lógica de fluxos que están impedindo que a auga sexa auga. Isto tamén é importante, a auga como digamos, medio negado, por outro tipo, pola inversión e intervención de outro tipo de fluxos, de petróleo e de sangue. A representación das lágrimas, das vaguas dos pescadores tamén conectada con esta poética. Non teñen que chorar para ser capaces de producir a auga que deixa de existir no mar. Entón, estas figuras que van a ser identificadas como responsables directos e indirectos do Prestige, conectados logo coas multinacionais do petróleo e con estes derrames violentos que van a estar construídos como obxecto de denuncia. E tamén, por suposto, digamos, na propia base da baralla do Prestige, que é unha reapropiación crítica da baralla de Irak, coa que o Pentágono fixo propaganda das súas listas de supostos inimigos no contexto da invasión de Irak. Parte, digamos, desta poética do petróleo, da apropiación do petróleo, ten que ver co que chamaríamos un test de Rorschach, que é esta idea que utilizaban os psicoanalistas en tempos de invitar os pacientes a observar manchas e averiguar nelas formas.
A idea de que a mancha é un espacio que pode ser reapropiado imaginativamente como un lugar, un teatro para proxectar, digamos, os desexos, os temores, non os medos, un lugar onde facer, digamos, psicoanálise, catarse, traballo de liberación, non? Isto está conectado coa mesma duración física, non? Esta é unha foto do ano pasado, coa mesma duración física hoxe das balsas de residuos rescatados que están aínda, digamos, dentro do territorio, non foron absorbidas, non? Digamos, os restos catastróficos do Prestige están aínda situados espacialmente no territorio, non coa densidade coa que se manifestaron no seu momento. Neste tipo, digamos, de traballos de Rorschach, de elaborar as manchas como espacios de potencia, de imaginación política, bueno, son, digamos, tamén un lugar común en moitas formas efímeras da protesta, pero especificamente interésame unha serie que vai elaborar Mann, un artista de Camelle que tivo o seu momento, non, como sabedes, central no contexto do Nunca Máis, non? Entón, xusto este tipo de, digamos, prácticas de escritura, que son tamén prácticas de limpeza, onde os voluntarios comezan a xogar estéticamente digamos, co fuel co que están lidiando, non? Van a aparecer, digamos, outro tipo de traballos máis artísticos, por chamarlo así, que teñen que ver cunha intervención formal, por exemplo, neste caso, coas noticias a propósito da catástrofe que se estaban dando nos medios, que van ser intervidas e chapapoteadas, non? Para denunciar ben o seu carácter, digamos, manipulador, e estas mesmas estructuras que Mann e Camelle creaban no seu xardín, que vai ser destruído ou invadido pola Marea Negra, van ser recreadas no plano da prensa, van ser intervidas polo propio Mann en unha serie de obras que van ser do último do seu traballo, de feito, non? Porque morrerá moi pouco tempo despois. Son estrategias, ademais, de erosión e de recomposición dos residuos as que ele utiliza normalmente na construción do seu xardín, moi vinculadas, non, aos cruces do orgánico e do inorgánico, pero que, digamos, el vai seguir debuxando neste contexto. Outra das liñas moi interesantes, a propósito dunha memoria do Prestige, ten que ver coa ruptura da transmisión e cos bloqueos informativos. Hai unha película de Alfonso Zarauza do ano 2013, Encallados, que reflexiona un pouco sobre isto, sobre a imposibilidade de construir unha narrativa en tempo real sobre o propio experiencia do Prestige, a incapacidade para a xeración máis implicada nesas loitas de consensuar un relato que explique o seu lugar no mundo a partir desta experiencia, non? O final da película remata por ser unha reflexión sobre o paso do tempo, sobre a evolución xeracional e sobre a imposible relación entre a identidade política desta xeración e as súas vidas nun contexto precario posterior, non? Fractura que é unha fractura política que ten que ver precisamente coa dependencia económica e coa precariedade laboral, non? Hai un momento moi duro da película onde un director fracasado no sentido que non é capaz de contar a historia que despois nun xiro metaliterario se acabará contando, conta, digamos, un bloqueo que el ten. Hai un momento no que, digamos, recoñecen os personaxes que teñen un bloqueo con ese pasado, que hai un trauma non elaborado, que houve un momento no que a xente saiu correndo do Nunca Máis, do Burla Negra, non quería saber nada máis, e que rexeitan, digamos, abrir ese arquivo. Aparece o arquivo do Nunca Máis e aparece, digamos, en unha serie de caixas con materiais, filmacións, fotografías, efémera, que foron acumulados nun momento coa idea de construir esa narrativa que non se chega a construir, pero son guardados con respeito, non? E no momento no que a película decide abrir esas caixas non se atreve. E non se atreve
porque recoñece que neses materiais hai unha potencia narrativa, eles falan dunha verdade e discuten a súa condición política que non pode ser incorporada no tempo posterior. Están encallados nese trauma dunha experiencia política que non refundou a comunidade, no fondo, non? E fala un momento moi, bueno, divertido e ao mesmo tempo sarcástico, non, da película, onde contan, digamos, que a imposibilidade de contar esa narrativa sen contar cousas que eles, digamos, como cineastas e guionistas comprometidos que non querían contar, non? Falan do caso, non, dunha festa, nunha taberna, onde un grupo de mariñeiros que ven de recibir unha axuda polo dano ecolóxico, un subsidio, digamos, estaban brindando ao grito de outro máis, non? Entón, esta relación problemática, que ademais vinculada ao propio traballo creativo, como creativos precarios, non? Do propio director e dos guionistas, está moi vinculada, digamos, ao potencial utópico do arquivo aínda, non? E o respeito que se lle mantén. Un pouco, digamos, ese tamén penso que a parte máis, bueno, non sei se interesante, pero máis inmediata, onde o proxecto Unha gran burla negra pode operar en facer accesible ese arquivo que está agarrado ainda en caixas traumáticas, non? E facelo de algún xeito circular tamén digitalmente, non? Porque é interesante o momento do nunca máis é moi temprano, non? Na construción dun ciberespacio, non está, polo tanto, vinculado fortemente a unha memoria digital e a unha iconoloxía, digamos, accesible vía Google, como pode ser, por exemplo, todo o que vai pasar cos ciclos de protestas posteriores, non? Hai poucas crebas do nunca máis na rede, non? Hai unha invisibilidade, polo tanto, tamén desa memoria no momento no que construímos digitalmente a nosa propia memoria. Neste sentido, o meu traballo é moi deudor de toda esa xente que fixo caixas co efímero do nunca máis, en especial, por exemplo, non, Xavier Paz e Alba Vázquez, que fixeran moi tempranamente dous libros de feito, non, ao redor, digamos, da organización simbólica do nunca máis, chamado A Voz de la Ciudadanía, un traballo fundamental, non, para, digamos, este tipo de mirada como a que vos propoño, non? Neste sentido, é interesante recordar, só pasaron 16 anos, pero en términos tecnolóxicos, o nunca máis sendo un movimento de avanzada realmente innovador no seu uso do espacio digital, dos foros e da imaxe por ordenador, prehistórico a día de hoxe, non? Digamos, os primeiros memes circulaban como arquivos adxuntos, non? Había que adxuntar os memes, un dos máis coñecidos, Chapa Potter, non? Tamén, digamos, un actor coñecido na época, non? Que protagonizou tamén algún outro film, como O Señor de los Hilillos, non? Entón, ao redor, digamos, desta condición prehistórica, pero ao mesmo tempo anticipatoria das formas políticas da protesta, dos repertorios organizativos que despois veremos funcionar nos anos seguintes, tamén, digamos, os espacios de acampada, notable, non, digamos, cun tipo de iconoloxía de organización que moi provisionalmente, moi, digamos, rudimentariamente invoca potencias por suceder, non? É interesante nese contexto de convivencia, de cultura activista e movilización cidadá o éxito que teñen algúns dispositivos producidos, non, organizativamente, como este que é o primeiro cartel da primeira manifestación do Nunca Máis, que ten ademais a lembranza dunha catástrofe ecolóxica anterior, que está inscribindo a do Mar Egeo en Coruña, que está inscribindo, polo tanto, o desastre do Prestige nunha narrativa histórica catastrófica que vai producir todo tipo, digamos, de movilizacións e de reapropiacións destas imaxes por, digamos, cidadáns anónimos que se van sentir interpelados por esta estética da protesta que logo van tamén reproducir pola súa banda, non?
Pero os símbolos máis potentes, dende a miña perspectiva, que acompañan o Nunca Máis, foron, digamos, froito, en parte, desta casualidade funcional a que me refiro cando falo de formas que traballan ou do simbólico vencellado material. A propósito, por exemplo, da famosa manifestación dos paraugas, onde se creou realmente o símbolo da cidadanía galega mobilizada, onde se combinaban máis moitos elementos, como o anonimato, a protección tamén desta cidadanía plástica, a heteroxeneidade dese demos, visto dende arriba, o paraugas tamén como ferramenta da comunicación política despois. E ali, en relación con ese símbolo, onde se inventa, digamos, a idea dunha marea cidadá que se pode opor á marea negra, que despois vai construir esa imaxe do demos refundado que vai ser despois utilizada en distintos momentos. Por exemplo, no verano 2003, nesa iniciativa dunha carpa móvil dun país de Nunca Máis, era proxectado, digamos, como fondo justamente esa manifestación, e sobre ela proxectábase un símbolo dun inocente, como este apóstolo revisitado que reclamaba a inocencia para o seu povo. Eu vexo detrás deste momento unha certa, digamos, relectura jovesiana, de como facer con este demos multiforme, caótico, heteroxéneo, como organizalo políticamente. Sempre que aparecen estes demos multiformes heteroxéneos no espacio público, aparece alguén que o quere organizar políticamente, que quere vertebralo. Un pouco a maneira do Leviatán. Un corpo construído efectivamente pola suma dunha cidadanía multiforme heteroxénea, pero gracias á orientación da súa mirada cara a un centro inexistente onde se construe a soberanía. Volveremos sobre ese Leviatán. Un elemento moi interesante, digamos, da posibilidade dunha leitura do Nunca Máis a través das fracturas que se producen na súa transmisión no tempo é o que permite pensar tamén sobre as fontes históricas ou sobre as releituras históricas que o propio Nunca Máis activa, en relación, por exemplo, cunha serie de memorias desconectadas dos anos 70, das experiencias da transición, en dous sentidos. Dun lado, o Nunca Máis a nivel veciñal convoca as loitas ecoloxistas veciñais dos anos 70, como podían ser as encobras ou as protestas, as resistencias á construción da rede de autopistas do Atlántico, da autopista do Atlántico. Entón, sí, dun lado hai unha revisión de experiencias asociativas que nunca, por outro lado, deixaron de pasar dende os anos 70 ata o 2002, o que pasa que estaban nun segundo plano, como moi localizadas nos espacios nos que sucedían, pero que é un dispositivo de resistencia política galego non só, pero totalmente activo, por máis que estea subalternizado. E, no outro lado, digamos, o que ten que ver coa contracultura transicional, con eso que chamamos a manifestación ou a unha política que participa tamén da festa, ou un xeito de activismo que ten que ver co placer, esta idea de que goce e placer poden convivir na protesta política, que un pode estar mobilizado e pasalo ben ao mesmo tempo. Hai tamén neste contexto de, digamos, de releituras de loitas anteriores, de movilizacións anteriores dos anos 70, transmisións de experiencias interxeracionais que van en cousas tan simples como facer unha pancarta, pois aí aparecen históricos dos 70 que saben explicarlles a xente nova como se pode facer. Ao mesmo tempo, hai, digamos, estructuralmente, un diálogo transhistórico que pasa pola propia figura de Manuel Fraga, que de algún xeito un dos eixos máis potentes do imaginario do Nunca Máis, que ten que ver, digamos, con ese soberano que vimos de convocar.
Manuel Fraga, insisto, un dos grandes hermeneutas da cultura galega contemporánea tamén do Nunca Máis, interpretou perfectamente esta conexión entre o Nunca Máis e a transición pola banda do que el chamaba anarquismo, non? A idea de que nesa crise de representación, a emerxencia dunha ciudadanía autoorganizada, mobilizada pola súa conta, con recursos suficientes para construir a súa linguaxe, a súa visión do mundo, era un perigo público nun contexto ibérico onde cada vez que sucedía iso producía formas de comunidade moi resistentes aos proxectos estatais. Era algo que xa vivira no contexto da transición no ano 76 como ministro do Interior a propósito das folgas de traballadores autónomos de Vitoria, onde ordenou a entrada na igrexa onde estaba sucedendo unha asamblea que rematou con varios mortos, a policía disparou con bala contra as multitudes de asambleístas e que despois formularía nunha frase que construiu unha leitura da transición, unha leitura trimembre, non? Unha frase do ano 85 que dicía: as cousas estaban moi claras, ou anarquía ou represión ou a reforma política paulatina, non? Pero fixo unha síntese, houve anarquía, houve represión da anarquía, e despois, sí, houve unha reforma política paulatina, non? Este era un pouco o escenario político que ao final tamén foise desenvolvendo no contexto do 2002-2003 sen violencia, sen tanta violencia, dende logo. Nese momento, despois, digamos, cando emerxen o Nunca Máis como nunca visto, o 21 de decembro de 2002, Fraga insistirá nesta conexión transhistórica, non? Fala dos erros que están cometendo os partidos da oposición, que non estarían respeitando, digamos, o pacto institucional no que se sostiña o réxime do 78, non? E di que se sinala como un deses erros acoller aos extremistas que están alén deles, non? Hai grupos de xentes activistas, estou citando, que están máis á esquerda que os propios partidos que están deixando de funcionar e que son utilizados por eles. Este é o primeiro erro, deixar que os do non absoluto saian á rúa. Esta idea do non absoluto é moi interesante, porque está directamente conectada cos proxectos da contracultura, un termo máis que ven de Blanchot, que despois será elaborado no contexto ibérico, por exemplo, por García Calvo, entre outros. A idea da potencia destituyente, diríamos, dun xeito máis contemporáneo do Nunca Máis, era algo que lle importaba moito a Fraga. E sigo con Fraga. Queren, a propósito destes manifestantes anarquistas, queren instaurar el espírito de acción directa do anarquismo en xeral e de accións semellantes ás de París en maio do 68. Segundo Fraga, estes adversarios políticos acuden a estes métodos convencidos de que pola vía normal do sufraxio non cambiarán sustancialmente a situación. Entón, ele entende que, digamos, hai outro tipo de política democrática non representativa, senón participativa, destituyente, a que se está artellando ao redor do Nunca Máis. Outros elementos que producen unha revisión do fraguismo é, por suposto, a longa duración da súa historia política. Está moi vencellado o feito de que Fraga, nos momentos clave da crise do Prestige, ela estaba cazando. Esta cacería introduce, digamos, o corpo de Fraga nunha historia máis longa, unha historia necropolítica do réxime. Esta imaxe é Meirás, non se advirte ben, pero toda esa parte de abaixo, eses puntiños son cabezas de distintos tipos de animais, disecadas en algúns casos, en outras son simplemente, digamos, o esquelete, os cráneos de distintos tipos de animais. Entón, bueno, todos sabemos que quería decir ir a cazar para esa xente. Entón, digamos, o corpo de Fraga deste modo quedaba introducido nunha
necropolítica, unha historia política da caza, onde o soberano adquire a súa condición en tanto que capaz de dar morte en espacios de caza reservados, non? Ten a capacidade non só de dar morte, senón de matar aqueles animais, por exemplo, que ninguén máis pode matar, non? Entón, deste modo, as élites do réxime, antes e despois da transición, recreaban cada fin de semana o xenocidio fundacional que inaugura a súa forza no 36, non? Hai un momento xenial, non? A propósito dunha cita no chalé de Fraga, digamos, no contexto xa do seu poder na autonomía, recreará Meirás no seu propio chalé de verán, non? É unha cita dun periodista que estivo na súa casa, fala, digamos, da atmósfera interior deste espacio, non? Xunto a unha macabra pata de elefante, reconvertida en paragüeiro, Fraga animaba os xornalistas a admirar os esqueletes dos seus trofeos de caza, antílopes de Namibia, cervos da selva negra alemana, rebecos dos picos de Europa. Mesmo se permitía bromear coas políticas medioambientais do seu propio goberno autonómico, contando a intrahistoria das pezas abatidas a tiros que conservaba íntegras gracias á coidadosa labor do seu taxidermista de cabeceira. Esta é a pata real, o paragüeiro real, vale? Entón, ao redor, digamos, desta revisión, a idea de que no corpo de Fraga, na súa destitución política, estábase xogando, digamos, cuestións pendentes mesmo da transición. Aparecerán toda unha serie de grafitis, este é un dos máis coñecidos, non? Hai que ir morrendo, Manolo, pero tamén de todo tipo de representación onde nos conecta a Fraga coa imaxe, digamos, dese pasado xenocida que ameaza con devorar, non, a posibilidade dun demos democrático refundado, pero ao mesmo tempo tamén amparará toda unha serie de prácticas que hoxe chamaríamos de scratches, non? No contexto do nunca máis hai unha movilización moi forte, digamos, de técnicas de scratch, por exemplo, non só dirixidas para Fraga, non? Tamén aquí vemos un mozo candidato a monarca que foi tamén un pouco escracheado de algún contexto por rapaces que tiñan ideas bastante claras de como refundar a política no contexto ibérico, non? En fin, son protestas que por momentos chegan a ser violentas, pero mesmo cando chegan a ser violentas nunca abandonan esta conexión co simbólico. É dicir, hai bastantes casos, non, onde políticos foron petroleados, foron chapapoteados, non, por manifestantes. Entón, de novo, sempre cruzando eses dous elementos nunha doble estrategia de carnavalización da política e de politización do antroido. Eu gustame pensar, digamos, todo o ciclo Nunca Máis, 2002-2003, como un longo antroido, non? Isto non é unha exageración no sentido de que o antroido, culturalmente, ocupaba todo o ciclo do calendario de festas lunares do inverno, non? Comezaba en defuntos, cos San Martiños, estendíase por Nadal, Reis, e remataba no antroido xa na Pascua. Entón, este longo ciclo antroidal dunha profunda densidade ritual aínda hoxe na Galicia rural, particularmente en Ourense, é un dos sistemas antroidais máis ricos do mundo, non? Algúns dos antropólogos sitúan digamos, a riqueza deste mundo nunha transición moi antiga do mundo paleolítico, do nomadismo, o mundo neolítico sedentario e territorial. Eu penso que toda a densidade carnavalesca contemporánea ten que ver con outro tipo de transición, digamos, a un mundo de devastación ecolóxica, pero esa é un pouco unha tese de fondo que podemos quizás discutir despois, pero ainda estou comenzando a pensar. A activación dos procedementos carnavalescos no contexto do prestixio son estructurais. Digamos, isto é obsesivo, hai moitísimas recurrencias, como é, digamos, unha outra vez, antes, durante e despois das propias datas do antroido, non? E coas mesmas técnicas de protesta. É moi difícil, mesmo analizando imaxes, saber que tipo, digamos, de evento é o que está a suceder, non? Isto, por exemplo, nun peliqueiro
que está, digamos, politizado activamente, está incorporando como tótem dese ano unha das aves fénix que comentábamos antes. Os enterros rituais no marco do enterro da sardiña, non? Enterros de petroleiros, enterros de políticos, enterros de ideais, non? Que despois van reaparecer tamén no ciclo do 15M continuamente, os enterros da democracia, os enterros da Constitución, non? Tamén un tipo de iconoclastia, non? O Frankenstein é tamén unha figura recurrente nestes imaginarios da protesta. Vanlle facer os cartéis dos políticos as mesmas tipos de prácticas iconoclastas que se lles facía as imaxes religiosas no 36, non? Hai unha obsesión por sacarles os ollos ou encherlle os ollos de chapapote, non? Obrigarlles a ver aquilo que non queren ver ou, digamos, chapapotearlles a mirada ou virarlle a negra, non? Ou impedir ser vistos por eles. Hai unha profundidade, insisto, simbólica en todas estas técnicas, o pim-pam-pum, hai destes tamén unha chea deles. E logo un imaginario máis delicado aínda que ten que ver coa matanza do porco, non? Onde textualmente este intento de coller polos collóns estes responsables políticos, asociado evidentemente con un mundo fundamentalmente discursivo, non? Pero aparecen obsesivamente isto xa é das preferentes, o enterro das sardiñas, con o mesmo imaginario da matanza do porco e de facer chourizos dos políticos, non? 10 anos despois. É unha mesma liña simbólica. A reaparición destes peleles, estos nunca máis, non? Estes bonecos, monicreques, que van a aparecer aforcados, non? Collidos, apaleados, queimados. Este boneco é, de feito, o que popularmente se coñece como monicreque, que é o boneco do Día dos Inocentes, o que se clava, digamos, no lombo, nas costas da xente, e que é precisamente o boneco do nunca máis. Esa silueta ven de aquí, ten unha orixe antropolóxica, da que probablemente os creadores do logo non son plenamente conscientes, non? Pero, digamos, como dispositivo carnavalesco, ven deste mundo. Para falar dunha imposibilidade, da imposibilidade de xuntar soberanía e demos, non? E ten que ver coa cuestión da violencia magnicida, precisamente, non? A invisibilización, digamos, o boneco é aquilo que se sacrifica para darlle comer aos antepasados, as forzas do antroido, as forzas do inverno, para que non coman os fillos da comunidade, non? Esa, digamos, sería a lógica antropolóxica. De algún xeito de asumir un nivel de violencia para poder protexer a comunidade do risco de ser devorada, non? Que sería un pouco que de algún xeito está traballando esta figura a un nivel antropolóxico. Outra das liñas estéticas máis importantes do Nunca Máis ten que ver, digamos, coas estéticas da catástrofe propiamente, cunha serie, digamos, de momentos que foron icónicos, non? Coas cadeas humanas en blanco e negro e con toda esa poesía que houve no seu momento alrededor dos voluntarios, das mareas de voluntarios, non? Que curiosamente está ausente de algunhas das narrativas principais do movimento. Por exemplo, penso nese conxunto de curtas que hai que votalos, onde, por exemplo, os voluntarios están totalmente ausentes do imaginario político do Nunca Máis, non? Porque os voluntarios desestabilizan o marco nacional onde podíase imaginar que sucedía ou nunca máis unha parte del, non? O seu traxe, digamos, traballa unha idea de misterio ao redor deles, non sabemos nada deles, non teñen rostro mesmo, son como fantasmais, non? Traen detrás toda unha serie de imaginarios da catástrofe ecolóxica, posapocalíptica, non? Hai un canon da representación que os presenta na inmensidade da costa da morte chapapoteada, mascarados nunha condición como pequena de formiga, nunha sorte de guerra imposible, non? Un fotógrafo dos traballadores máis interesantes dos imaginarios do Prestige, que é Manuel Sendón, elaborou unha serie de imaxes deles, non? Desta idea do voluntario como cidadán catastrófico, cidadán, digamos, da catástrofe, que traballa na catástrofe contra a catástrofe. É o blanco da súa inocencia que ten que ser manchado na súa propia práctica política. Hai toda unha serie de dispositivos de morte vencellados á representación destes voluntarios, non?
por exemplo, este é un dos monos que usaban para a limpieza, isto podía ser perfectamente a imaxe dunha exhumación, non? Pero a imaxe, digamos, dun traballo de limpeza. De feito, estas imaxes artísticas e poéticas logo funcionan mediáticamente, non? Iso é interesante pensalos que sempre están todavía operando nunha condición informativa. Este mono abandonado tamén é, digamos, unha garantía do anonimato, unha máscara política, pero ao mesmo tempo non evitará os corpos históricos que habitaron estes monos ser víctimas de enfermidades, de cancros, por exemplo, anos despois, non? Hai todo tamén unha deriva, digamos, mortal que ten que ver coas herdanzas de longo prazo da catástrofe do Prestige. O propio Sendón explora moito dos trebellos, ou esta non é a foto súa, pero, digamos, é unha liña que el vai tamén traballar, digamos, a capacidade e de invención colectiva vinculada nunca máis non é só simbólica ao redor, digamos, dos dispositivos da protesta, senón tamén dos trebellos deseñados para a limpieza que nos acercarían a eso que chamaron Koldo Artieda e Rafael Zarza un deseño sen deseño, unha especie, digamos, de deseño de calquera, non tan afastado do que chamamos feísmo, a propósito, por exemplo, da cultura rural galega. Estas non ferramentas creadas como ex-profeso, como aparellos para ese tipo de agricultura extraña ou de pesca extraña que é a loita contra o fuel, non? Son formas que teñen a dignidade de ferramentas, non? Son formas que traballan, son feitas para facer traballo, para marisquear o chapapote, ou, non? Neste caso, por exemplo, ou, digamos, este traballo de facer barreiras, non? Das redeiras traballando para elaborar barreiras manuais, artesanais, para conter a entrada do fuel das rías, non? As novas propias técnicas de loita e de pesca de fuel, non? E hai algo profundo en relación con esas mesmas técnicas, non? Os mesmos dispositivos que se utilizan tamén para conter o fuel son os que se utilizan tamén, digamos, en prácticas de luto, esta idea da morte do mar, de que facer un velorio, que facer un loito que vai ser espectacularizado no contexto, por exemplo, de Riazor, en Coruña, con unha serie de imaxes moi famosas que están nos tabuleiros que tedes fora, pero que tamén van ser reproducidas a nivel popular fora, digamos, do foco mediático. Isto vai ser un lugar como ritual, fundamentalmente ritual, desvinculado da espectacularización da protesta política. Entro na última sección, estamos perfectos co tempo. Hai un loito profundo que atravesa a costa con estes carnavais de inverno que son tamén carnavais de morte, non? O ciclo invernal do carnaval é un ciclo de elaboración da morte a través de estrategias de exceso, do riso ou do humor, pero hai unha profunda seriedade. Ese tipo de loito que, digamos, encarnará míticamente no contexto do Nunca Máis o man de Camelle, non? Nos seus traballos. Que restos fican do Prestige? Como digo, non hai restos invisibles que teñen que ver coas enfermidades que acompañarán, por exemplo, a xente que estivo traballando na limpeza. Hai restos invisibles aínda como esas caixas da memoria, esas crevas da memoria que están perdidas, guardadas nos espacios privados. Hai, entón, unha memoria fragmentada desas cousas, que é unha memoria tamén fragmentada dos restos fracturados do propio fuel que aínda están na costa, que están nas rocas aínda ou baixo a area que van aparecendo. Hai un montón de blogs e de páxinas de xente que dedica os veráns a documentar aínda a presencia desta marea, non? E hai as bolsas de residuos que se manteñen aínda como monumentos extraños, monumentos desplazados a esa incapacidade da experiencia de atopar a súa memoria. E hai tamén o Prestige no fondo do mar como un cabaleito, non? E hai tamén monumentos, non? Que tipo de monumentalidade merece unha traxedia como esta? Bueno, pois
como non sería inesperado, hai tamén unha loita pola monumentalidade, que é unha loita polas razóns desa traxedia. Non basta con contrastar dous dispositivos. En Muxía, non? Chámase A Ferida, dun escultor burgalés, Alberto Bañuelos, é unha estructura monumental, brutalista, de 11 metros e 400 toneladas, non? Pasa por ser unha das esculturas monumentais máis pesadas do contexto peninsular, non? Está escribindo unha ferida que non se pode pechar e moi inteligentemente opera nos dispositivos máxicos do santuario da Virxe da Barca e as súas pedras que nos seus difíciles equilibrios gardan a posibilidade de manter o mundo, non? Non se descarta, segundo algúns habitantes do lugar, a entrada desta pedra extraña no contexto do santuario da Virxe da Barca e os desequilibrios que foron provocando ao redor, particularmente a rotura dunha das máis famosas pedras de Avalar, non? Que, por certo, trae o apocalipse a continuación, segundo as lendas celtas asociadas, non? A obra de Bañuelos fala da brutalidade dun poder que ten capacidade de recordar. Foron 120.000 euros sufragados por unha compañía privada, en teoría. Foi inaugurada por Fraga e por Rajoy en setembro de 2003 para poñer un peche monumental, digamos, o que fora a xestión da súa catástrofe. É a resposta memorial oficial, fálanos de arte abstracta, unha liña que ao mesmo tempo é patéticamente referencial na súa abstracción, porque unha pedra partida en dous como o propio Prestige, como petroleiro. Evoca, digamos, a linguaxe internacional do memorialismo, que se chama ás veces unha estética do holocausto, que nos fala de valeiros, de ausencias e de feridas, non? É un mensaxe de morte e de nihilismo. Gustaríame contrastar con esta obra con outra que hai en Porto de Son, que as compañeiras do proxecto me fixeron coñecer, que é unha absoluta maravilla. É unha estatua do apóstolo, é obra dun canteiro local que non cobrou por facela, non? Porque de algún xeito, digamos, na protesta cada quen ofrece as súas habilidades e fai o que sabe facer. Un canteiro, por suposto, que fai son traballo na pedra. É un apóstolo con máscara de voluntario, con máscara antipichi, para non aspirar, digamos, os efluvios tóxicos do fuel. Por un lado, veis unha devolución do apóstolo que foi invocado continuamente por Fraga como salvador, nos momentos no que ainda non chegara a Marea Negra, falábase do apóstolo que salvara Galicia da chegada desta marea, pero non, este apóstolo de Porto de Son ten capacidades menos máxicas, pero sí pode estar en primeira liña de praia cos voluntarios, limpando o chapapote. Entón, de algún xeito, a recuperación dun símbolo tamén popular secuestrado polas autoridades do Estado autonómico a través dun xesto iconoclasta, que é o apóstolo Santiago coa máscara antifuel. É unha homenaxe aos voluntarios que recolleron de xeito desinteresado este piche, convertidos nunha sorte de peregrinos solidarios. É un monumento que é coherente coas formas de produción propias do momento, situado localmente e que captura unha frecuencia sensible que nos fala tamén dunha ecoloxía da memoria que ten que ver con coidar as escalas. Cada vez que se perde a escala hai un proceso de extracción. É un pouco a idea de fondo. O último exemplo memorial ten que ver coa propia obra, a propia memoria de Man, e a museificación do seu legado. Man entrou, digamos, no imaginario colectivo a través desta potente foto que o convertiu nun icono do movimento, unha especie, digamos, de corpo crístico que é capaz de sufrir, digamos, toda a traxedia colectiva e cósmica, como a súa morte o Día dos Inocentes, a que, digamos, activa ese símbolo, por un lado, pero tamén conectado como un primeiro mártir, falouse explícitamente, o primeiro morto de nunca máis, do Prestige, perdón. Pero ao mesmo tempo, paradoxalmente, a súa morte é a que lle permitirá realizar póstumamente o seu proxecto artístico, porque el xa levaba 30 anos, dende os anos 70, traballando nunha idea dun museo, que é un museo imposible, un museo non museo,
É un museo que ten que ver cos tránsitos da natureza, cun proxecto, digamos, de obra de lagar que ten que estar en permanente composición e descomposición. E a súa, digamos, o seu proxecto museístico foi finalmente, o icono circulou moito no contexto das protestas, non? Esta é, digamos, a Casa Museo de Man, este é o Museo Oficial de Man, non? Entón, de novo, digamos, esta desmesura, esta perda de escala, non? Que nos avisa sobre a intervención catastrofista dun poder extraño, non? Este proceso estivo moi longe de ser sinxelo, tivo dilacións e memorias, os activistas tiveron que chapapotear anos despois a Casa de Man para recordar os poderes públicos que tiñan uns cartos europeos para a construción dun museo que non facían. Tamén houve, por suposto, un loito por esta obra, que contrasta entón este museo posible coa, digamos, presencia vaga e esfumante da obra de Man no contexto do espacio público, non? Despois da morte de Man, circulou unha lenda, unha profética, que, como todas as profecías, sempre pasan despois, non? Xorden despois do evento que profetizan, non? As profecías traballan na lógica da memoria, e segundo esa profecía, Man tivera un soño profético no que dicía, non? Vai chegar chapapote ata que non fique máis no mar, e cando non chegue máis chapapote, virá unha balea negra, grande como a costa da morte, e morta, eu enterrareina e todo rematará xa para min. Que significa, non, enterrar unha balea negra? A obra de Man está chea de sinais oscuros, non? Pero o que me parece interesante desta cita é o tipo de traballo que se propón. O traballo de enterrar unha balea grande como a costa da morte. Esa balea é o Leviatán, é un monstro mariño que a Biblia describe como o máximo poder soberano na Terra. Está vinculado con un montón de tradicións, coa balea de Xonás ou coa boca do inferno, non? Co Ouroboros, coa illa en San Brandán. Hai un montón, digamos, de articulacións mitolóxicas e mitopoéticas desta figura que Hobbes e despois Carl Smith situarán no centro do imaginario político moderno. Ten que ver, digamos, esa Leviatán, esa soberanía máxima, co poder de destrucción do medio da comunidade no contexto actual, non? Esa balea negra da que fala Man, fálanos dun soberano catastrófico coa capacidade de intervir destruindo non a comunidade, senón o medio do que esa comunidade depende, cousa que, digamos, antes non era posible, non? Esta sería como unha innovación tecnopolítica. Pero ao mesmo tempo, esa balea negra da que fala Man, pois realmente chegaba á costa, era como referencial como la mesma, baleas, delfíns ou orcas, distintos tipos de mamíferos, grandes mamíferos acuáticos, non? Apareceron, efectivamente, chapapoteados no contexto do Prestige, non? O que nos recorda unha vez máis que as profecías están feitas cos mesmos materiais que os documentos. O traballo de enterrar esta balea ten entón unha dimensión que é moi obvia, non? Que ten que ver, esta balea vai reaparecendo, por certo, nas protestas, non? Entón hai unha dimensión moi obvia de que quere dicir enterrar esa balea, non? Toda a creatividade popular dedicado ao traballo desa gran limpieza colectiva que representa e pecha o gran ciclo carnavalesco e popular que veño de falar. No que se moviliza un saber ancestral, unha potencia antropolóxica, é un pouco, digamos, da que non sabemos nada, mesmo se tivemos participado nela, non? O tipo de ciudadanía que aparece no contexto do Nunca Máis ten que ver entón con recoller aquelo que ven do mar e facer algo con iso, apropialo ou enterralo no caso de que sexa amenazante para a comunidade, non limpalo. Gústame a idea de pensar esta ciudadanía como unha ciudadanía crebeira, non? As crebeiras, sigo a inspiración dun fermosísimo texto de María Bella, Ser crebeira, non? Como unha proposta de subxectividade post-apocalíptica que ten que ver, digamos, coa posición actual nun mundo de crise climática global,
o traballo, digamos, o traballo de enterrar a balea é un traballo de creba, de capturar aquilo que trae do mar e elaborar un mundo de comunidade con iso, non? Que pasa entón, bueno, o propio traballo de historiador como crebeiro, non, de recoller eses fardos, eses cargamentos que deixa, digamos, a historia que che fai chegar, non? Que pasa entón cando o que o mar dá é unha balea negra, non? E o problema, esta pregunta está directamente vinculada, e con isto xa estou pechando, ao problema político que articula o Nunca Máis como un movimento e os seus traumas, que é a súa desaparición, non? O que, bueno, ás veces pensamos como refluxo, pero que é unha desas preguntas de resposta para o estudo dos movimentos das revoltas, non? Que pasa despois cando unha comunidade está politizada, mobilizada, transversalmente, hai un día no que todo iso desaparece e non produce, dá a sensación de non refundar políticamente nada, non producir nada, de non ter un efecto, non? Entón, sempre se fala dos problemas de institucionalización, das lógicas morais, a linguaxe da traición tamén aparece aí, non lle quito importancia, digamos, ás accións dos actores, non? Nos procesos que teñen que ver coa xestión do capital político colectivo e da ilusión, sobre todo, como a inocencia, non? As magnitudes políticas máis potentes e sensibles do traballo do común, pero tamén penso que hai unha parte que ten que ver coa nosa incomprensión da natureza destes procesos e da súa condición, do seu poder, non? Que tipo de poder é o poder dun demos catastrófico, dun demos que responde á catástrofe, non? Dun lado, é un poder máis grande aínda que o poder do Leviatán, porque ten o poder de enterralo, non? Ten o poder de enterrar a emerxencia catastrófica no material e no simbólico, pero un poder que non ten a capacidade de sustituir, non? Está condenado a agardar a chegada da seguinte balea negra, non? É un poder que non pode evitar a destrucción do seu mundo, pero pode correxila, traballala, acompañala, non? Digamos, diminuíla. Ten que ver máis ben cos poderes das árbores, dos ecosistemas. Ten a forza, digamos, dunha marea, efectivamente, esa metáfora é potente nese sentido, dun demos que non pode ser vertebrado porque non ten corpo, dunha forza que non pode ser penetrada porque non ofrece ninguna resistencia a penetración, e non pode ser movida do propio espacio que organiza, non? Entón, entendo que parte da nosa relación con esas experiencias teñen que ver co recoñecemento dos espacios onde se activan do tipo de forza que son, non? E non esperar delas unha forza distinta. Bueno, un pouco así podemos abrir agora a conversa, non? Abrimos a reflexión colectiva ou as preguntas. Quen quere comezar? Non hai preguntas. Germán, algo máis que engadir? Sí, temos preguntas. Bueno, lo primero, muchísimas gracias, lo he disfrutado de verdad muchísimo. Hay una cosa que no he entendido por el lenguaje, ¿no? El idioma, vamos. Decías que había una tesis en relación con el ecologismo que estaba de fondo y que podríamos discutir luego. ¿Qué es esa tesis? Eso no lo he entendido. Voy. O que falei de ecoloxía tiña que ver coa memoria, non sei se era iso. Falamos dunha ecoloxía das memorias, pero non sei se era iso. Chamase Centroide da Transición, yo creo. Ah, vale. Non sei se es esa. Donde hablabas del paso de la transición del paleolítico al neolítico. Sí, vale, sí, xa está. Vale, gracias, María. Sí, a idea sería entón, non? Como
da transición, da gran transición do paleolítico ao neolítico. Esta non é unha tese miña, eso está, digamos, cando algúns antropólogos se preguntan de onde veñen esas máscaras, como as, bueno, dos cigarróns ou, bueno, eses grupos de osos, homes vellos do inverno, mulleres que son homes, como todo ese mundo impresionante das máscaras de Antroido, unha das, digamos, das explicacións que dan é que todo iso é un fondo colectivo, ritual, co que se xestionaba ese paso traumático do mundo do paleolítico ao mundo do neolítico. É dicir, a xente que tiña que vivir en comunidade, asentada, e que tivo que construir estructuras familiares, e, por lo tanto, tamén estructuras patriarcais, e como todo tipo de división tamén do traballo. Digamos, todo ese sistema de violencia e de organización que ven co neolítico produce un estrés tremendo da xente que vive ali, que lles fai 6 meses ao ano abandonar o neolítico para irse a un paleolítico, pero un paleolítico, digamos, controlado, non? Ese gran paleolítico controlado sería o Antroido, que dura xustamente o ciclo de inverno, que cando non teñen que traballar o campo do mesmo xeito. Entón, digamos, podes tomar unhas vacacións do neolítico. Eso faría que durante moitos séculos a xente vivise nunha transición, como nunha zona de transición ritual, non? E a cultura sería precisamente ese traballo, digamos, de compensación do abandono dun mundo, e a súa sustitución polas súas formas segundas e ritualizadas, non? Isto faría, por exemplo, non, o nomadismo destas máscaras que están sempre vagando nos espacios urbanos ou mesmo polo monte, non? Digamos, este devir animal, non? Que incorporan estes rostros e que conectan, digamos, cun universo de galaxia, unha galaxia de prácticas chamánicas, de indistinción entre humano e animal, vida e morte, homes e mulleres, digamos, é un espacio onde se abolen todas as categorías neolíticas, non? Vaise producir ese imaginario con tanta potencia precisamente nun momento, digamos, de transición de mundo. Eu pregúntome que tipo de... por que reaparece con esa potencia un Antroido que estivo, por certo, prohibido e invisibilizado durante o franquismo, que reaparece no contexto da transición. Entón, este diálogo transhistórico tamén ten sentido, non? Que sempre estivo funcionando, pero invisibilizado, non? E que só comezou a ser espectacularizado en anos moi recentes, non? De feito, cando un vai a sitios onde, digamos, a tradición ten aínda unha forza pois non direi primixeria, pero vamos, onde está conectada aínda con estes ciclos antigos, como é Laza, en Ourense, a xente, digamos, ataca aos fotógrafos, non? Hai moitos fotógrafos con teleobxectivos, pero son obxectivo, digamos, directo dos carnavalescos que entenden que, bueno, que na representación do carnaval, na súa espectacularización, hai unha morte, non? Entón, eu me pregunto que tipo de transición se dá nos fondos culturais antropolóxicos vinculados a Antroido no contexto, digamos, do antropoceno, non? Neste momento onde colectivamente estamos entrando nunha era de devastación planetaria acelerada e o para mí o nunca máis ten que ver claramente con iso. Entón, toda esta aparición super sofisticada de figuras culturais moi profundas que están alén da nosa comprensión e que utilizamos sen ser conscientes dos seus códigos profundos, que tipo de transición está a ofrecernos hoxe, non? Que traballo está facendo para nós, digamos, que último traballo está facendo para nós estes dispositivos paleolíticos, non? Sería un pouco a pregunta, non teño unha resposta. Sei que aí está pasando algo, pero bueno, non sei. Por aí. Gracias. Bueno, si hai outras preguntas, bueno, unha curiosidade, simplemente que estaba pensando no mono branco dos voluntarios e si hai algún texto ou se pensaches ti mesmo na relación que teñen, é un tipo de uniforme que desindividualiza, non? Que utilizan, por exemplo, os tutti bianchi italianos do principio
do ciclo de loitas de Seattle, non? A principios dos 2000, é bastante repetido, non? Ten, por unha parte, esa cousa de uniformidade, non? De masa, de construir masa, pero tamén ten que ver con algo do post-industrial, non? Sí, non lle dera esa volta post-industrial, pero bueno, esa é a tua especialidade. Pero sí que ten, digamos, que a idea de máscara política sí que me interesa, está funcionando ali. É moi interesante como creación, é moi inquietante o voluntario como creación cultural, das súas representacións, non? Aparece sempre en escenas, é dicir, como... Bueno, é un tipo de peliqueiro do Nunca Máis, non? Aparece sempre en escenas de traballo, hai moito cuidado, hai por suposto esas representacións, pero non é estructural, hai cuidado de representalo na súa transición entre o mundo humano e o mundo do voluntario, que digamos no que perde a súa humanidade para se convertir en cidadán, o que iso tamén é nun punto interesante, pero tamén está sometido a moitísimas violencias químicas, de algún xeito a súa cidadanía ten que ver, non sei, como co tipo de heroísmo que se construiu a propósito de Fukuyama, non? Con este tipo de apestados da comunidade, é como un traballo que os condena, que os conecta con formas de morte, e adquiren a súa cidadanía como nesa operación, non? Pregúntome que tipo de consecuencias ten iso para unha imaginación política alén deles, non? Porque evidentemente esas figuras están traballando con formas que non están só restringidas a elas, non? E logo hai outro elemento ben interesante que ten que ver coa falta de medios, non? Que fai que os bonos dos voluntarios teñan que ser reutilizados por outros voluntarios, non? Que é algo así como coller o fusil do camarada morto, non? Entón, hai un imaginario ali da intercambiabilidade dos corpos a través desta reutilización das máscaras que é fascinante. Pareceme super interesante que se convoque con estéticas de desaparición, e logo ao mesmo tempo contrasta con outras presencias de xente facendo traballo de limpieza sen os medios, que hai moitísimos, sobre todo de veciños, non? Os veciños son os que están de algún xeito pois iso, expoñendo, ás veces non van con zapatillas, non? A quitar o chapapote das praias, non? E hai esas imaxes de absoluta precariedade que non son as que representan propiamente os traballos de limpieza, non? Cando aparece a limpieza, aparecen estas figuras que nos falan dunha membrana de invulnerabilidade, que nos falan de algún tipo de inmunidade, non? O concepto de inmunidade penso que aí é a clave nesas representacións. Pero, bueno, ainda estou averiguando sobre elas. Non sei ben que se xoga exactamente nelas, pero a mí son moi interesantes, non? Vamos, todos, Tutti Bianchi tamén, digamos, entra moi ben aí, claro. Gracias, Germán, por la exposición y por recordar un poco y traer todo este imaginario de la protesta de esta época, ¿no? Y también por traer esa zona de a Costa da Morte, ¿no? Que, sin embargo, igual en otros lados ha quedado un poco más escondida. Yo, según mostrabas las imágenes, es más compartir algo que me estaba sucediendo, ¿no? Al contar esta especie como de rememorar esta marea negra de Chapapote. Me estaba acordando de ahora esta marea negra que se está rememorando, o sea, que se está celebrando con por la violencia machista, ¿no? Todo el transformarse todo en negro, ¿no? Para protestar. Entonces, claro, toda esta riqueza que estás tú recopilando de cómo riqueza simbólica y sobre las formas de protesta, ¿no? Y empoderamiento, ¿no? A cómo de alguna manera o incluso esta especie como de leviatán al que remitías, ¿no? Como forma soberana que de alguna manera se impone, ¿no? Sobre el cuerpo colectivo. O esta cuestión que decías de la transición y estas figuras, la transición o el entroido como transición que
que atravesamos para invocar ciertas figuras que puedan ayudarnos ancestralmente, que dices que, ¿no?, que en cierto modo crees que está pasando. Y por el otro lado tenemos el otro extremo, ¿no?, de esta especie como de manifestaciones, digamos, que nos convocan y que nos hacen unirnos sin tener ningún poder colectivo, simbólico, ¿no? Y me acordaba un poco que un amigo me comentaba, estamos pasando como épocas muy de extremos, de repente hay una conciencia contra el plástico, pero este verano es el verano que más he visto que se hacen flotadores de estos que son como cisnes grandes, ¿no? Entonces es como una especie como de paradoja no continua. Entonces, pues bueno, nada, pues comentar un poco, compartir esta cuestión, ¿no?, de estas protestas simbólicas que parece perder, ¿no?, que nos unen aparentemente, pero desde qué lugar nos unen y cómo agotan el imaginario, ¿no?, o no lo suscitan. Sí, realmente esos flotadores son inquietantes, son muy inquietantes. Sí, efectivamente, ¿no?, como hai algo como, a ver, ese tipo de vínculo político ante a catástrofe, non, que fai a posibilidade de unión dos diferentes e mesmo dos opostos a través dun tipo de afectación que se crea de novas, non? E que permite que os inimigos políticos e ideolóxicos sexan, digamos, os mesmos, non poidan entrar como nunha posición de igualdade nun novo tipo de comunidade. É algo que, digamos, sempre se deu. Digo, as formas de politización veciñal son fundamentalmente esas, non? O interesante é que se dá entre descoñecidos, digamos, hoxe en día, non? Que, digamos, os tipos de recursos de representación que temos permiten construir eses vínculos, non? Entre descoñecidos mesmo moi distantes. Non poden operar eso nun territorio ás veces global, non? Pero hai tamén ese outro punto que ten que ver coa desmaterialización, coa separación, digamos, das formas da protesta, das formas da práctica transformadora do ecosistema e do medio, cando sempre tiveron que ir xuntas, non? Digamos, esa posibilidade de, digamos, de descontextualizar, non? Vía simbolización, pois, efectivamente, levanos por outra deriva, non? Onde non se construe, o sea, onde se construe un tipo de comunidade que non é capaz de actuar políticamente dun xeito soberano, non? E iso é interesante, hai como unha doble tensión, estou de acordo con iso. E as dúas potencias están ben cruzadas tamén no caso do Nunca Máis Prestige, non? Domina fundamentalmente digamos, o efecto demótico, non? E ten que ver, de feito, penso, non? Con esa, bueno, coas grandes capacidades colectivas, coa grande cantidade de recursos colectivos de tipo popular, antropolóxico, que se podían mobilizar nese contexto. E que ten que ver, hai algo de especificidade do espacio galego, non só o límite galaico, non? Senón como, digamos, destas zonas do mundo que hai por aquí. E gustame pensar iso, que hai algo fértil nesa comunicación de novos recursos da protesta política, redes digitais, politización transversal, mareas e antroidos paleolíticos, non? Gustame pensar que nesa sincronía, non? Pode pasar algo interesante. Hola, Germán. Eu falas moito como da figura do man, non? Así, en este caso, e para min como que é unha figura bastante conflictiva, en canto xa O sea, non sei moi ben como integralo ou como se integrou dentro de todas as protestas de Nunca Máis e demais, porque si de por sí esta figura así moi mesiánica, non? Moi Cristo, non? Que se colle como mártir, pero o conflito ven canto, bueno, este señor que chega de Alemania, ali se apropia dun lugar do sitio, monta o seu delirio artístico, non? O cal é bastante cuestionable, non? Dentro de tal. E, bueno, como chega de alguma maneira o chapapote, destrozo e tal, e se convirte así, non? Pero como que é un artista ben bastante conflictivo a nivel ambiental, e un terrorista ambiental, claro e duro, non? Que pode ser que, como temos un está simpático, se tuviéramos un en cada aldea, igual era un pouco máis tal, non? Ou o problema das pedras en columnas de pedras que sufre toda a costa agora e que é como
bastante conflito, ¿no? Interésame saber como se integra dentro desta protesta, se colle de mártir porque se necesitaba ou non, e si se cuestiona, non se cuestiona, que opinas? Claro, bueno, eso é fantástico. A ver, en realidade, o que traio aquí de man é só un par de momentos dun traballo que fixen específico a propósito, digamos, de man, digamos, deste tipo tamén de bueno, posicións artísticas desplazadas, pero curiosamente o interesante do caso de man é que gracias aos seus arquivos sabemos que o tipo de traballo que ele está facendo no seu momento está moi conectado coas investigacións do land art, cos conceptuais, é dicir, como está bastante o día. O tipo tiña, digamos, mesmo recortes e documentos de exposicións que estaban pasando contemporáneamente no seu país. É dicir que a pesar, digamos, de que a iconografía crística do man poñero máis como no lado dos tolos, non? Dos pirados e dos ermitaños, bueno, el, digamos, tendo tamén esa xestión do seu personaxe artístico, era un tipo que, digamos, era bastante sólido nas súas búsquedas artísticas. O que pasa é que non o podían entender, o que aí faltaba era, digamos, unha institución de recoñecemento. É interesante porque el xa chega, xa dende finais dos 70, xa está coa idea do museo, non? Hai unha entrevista a un tipo dado de Galicia no 79 que o tipo veo moi claro, di Camelle o que precisa un museo que atraia turistas e que permita poñer, digamos, Camelle nun tipo de economía que xa non vai ser a de subsistencia comunal da que el vive, non? De feito, efectivamente, van incorporado, digamos, a comunidade. É certo que monta ali o seu chiringuito, pero digamos, nun contexto digamos, de xestión veciñal, non? Dos recursos, vai buscar paus o monte como calquera outro, tamén, digamos, alimentarse depois de algas e de peixes, e do que, por suposto, despois lle levan e lle cociñan as súas veciñas, non? Pero digamos que a incorporación de man na comunidade prodúcese por vía, digamos, de economía de subsistencia, pero el está pensando artísticamente en termos de industrias culturais, tan cedo como o ano 79, non? Se lle tivesen feito caso no tempo, pois, digamos, sería como un modelo museístico probablemente interesante, non? O problema é que non había ningún interlocutor mediador que pudese entender un proxecto así no ano 79 en Camelle, e non sei se en Galicia, pero en Camelle desde logo non. Entón todo o mundo era, bueno, as cousas de man, está todo o que é facer un museo, non? Tanto é así que, claro, no ano 86, que cando lle construen, digamos, o dispositivo, como se chama, bueno, o rompeolas, non? Para protexer o porto, o rompeolas vai polo medio do xardín. O tipo tolea, como dille os veciños, pero que facedes como xa veio os veciños? Bueno, mira, a ver, deixamos de facer aquí estas cousas, non é un problema, pero claro, precisamos de protexer os barcos, o teu xardín, vai tal. E ali houve un tempo de negociación bastante complicado entre man e a comunidade que se restableceu, non? Cando man comezou a facer arte na propia estrutura de cemento do rompeolas, non? Como plan secreto de erosionalo nun plazo de 40-50 anos e volver ao escenario inicial, non? Entón, el tiña todo este proxecto museístico tal, e curiosamente a súa morte e a súa conversión en icono crístico do movimento en base, por suposto, a negación e a non leitura de todo o seu proxecto artístico e vital, digamos, se convertido nun icono, polo tanto, vaciado de individualidade e de búsqueda, pero isto é o que vai paradóxicamente a construir póstumamente a posibilidade hoxe de revisar un xeito crítico a súa obra. Hoxe, sí, digamos, esa mediatización é a que ao final vai facer que se construa un museo, por máis que estea descompensado coas formas ecosistémicas onde o seu arte se daba, e que, digamos, o seu proxecto de atraer turistas a Camelle vía, digamos, a institucionalización da súa arte está sucedendo hoxe, non? Eso dun lado, pero a mí o que me interesaba foi a serie que vos amosei ao principio, era traer, digamos, a parte artística de man en relación co Prestige, pensar a man non tanto como sou un icono, sou unha víctima do Prestige, senón tamén como un cidadán activista que está producindo
formas, non, en relación con ese momento, cando el comeza a intervir sistemáticamente as noticias de prensa, pues isto de Camello, non, este precisamente rompeolas, el comeza a pintarlle chapapote, non, enriba das fotografías, e comeza a facer este tipo de traballo visual con estes pináculos, pero coas galletas, non? Intenta imaginar procesos de solidificación dese fuel e de transformación en formas artísticas, ou analiza, digamos, os vertidos tamén dende as súas categorías e a súa poética, pois, do Pantarrei, non? Intenta atoparlle un lugar a todo ese fuel, intenta organizar o fuel, non? Organizar as manchas. E me parece que é unha serie como duas 30, 50 figuras, e me parecía moi interesante darlles a outra entrada a man como un, digamos, activista máis do movimento. Curiosamente, estas formas non circularon no seu momento. Circulou a foto de Munch, non? Pero non o traballo artístico do artista. Isto tamén é interesante. Si, non sei se... Sí. Estas non as coñecía. Hola, bueno, moitas gracias, Germán, pola reflexión en común. A min hai unha cousa que me quedou aí punzando e tamén que nos preocupa de cara á organización do Foro Negro, é que este tema que apuntabas, deixabas no aire coa última imaxe do Leviatán, se non lembro mal, e que dicíais un pouco desta forza colectiva de corpos sen nome, anónima, capaz ou, digamos, de soster un desexo, polo menos, de tránsito, de transformación. É a idea do tránsito que me interesa, porque é o que estamos a traballar tamén justamente en pasar, digamos, dun encontro enfocado á denuncia máis práctica e inmediata a encontrar a forma para un tránsito dunha enerxía que quedou prendida digamos, de falta de ver cumpridas as súas expectativas, non? Nesa cuestión coido que Horacio Meso coincidimos moito tanto no traballo de análise do que é o artístico como do que poida ser a forma institucional que poidera ter a posible soberanía de que poidera chegar a emerxer de aí. Digo con isto que nesa imaxe deixabas aí no aire, non dicías, é algo que podemos falar tamén despois, o tema de como esa comunidade ou ese movimento necesita ou non necesita o que ocorre cando hai esa organización ou se pretende organizar cunha mirada máis centralizada e demais. E rematabas a túa ponencia falando justamente de que quizáis esa enerxía, non, ese movimento ou ese tránsito non poida chegar a funcionar, ou polo menos era o que plantexabas, en termos de soberanía, non, de pasar a outra escala. E automáticamente caíame en riba a frase que ti recordabas de Fraga, é dicir, a anarquía, a represión e a reforma teimada. Entón, quedábame nunha lectura un pouco reformista, é dicir, estamos condeadas, non o creo, non o creo. Eu o que quería aquí dicir é que quizáis aí hai como unha condensación tamén de enerxías, por exemplo, nos traballamos moito na necesidade que quizáis o problema sexa a arte, falando dende a arte, é aquilo que dicía que se dicía no postestructuralismo francés xa tan citado que era o tema de salir da arte pola arte. Quizáis o tema isto que dicías ahora de man, o museo, non, que chega despois. É dicir, quizáis cando digo que o problema sexa arte é que a transformación desa forza digamos, nunha soberanía efectiva eu o comezo a descubrir agora polo camiño da innovación xurídica, como xurista. Coido que o mellor, esa forza estética de tránsito que sí é capaz de mover a comunidade e de levantala, pon en tesitura unha transformación que necesita dunhas ferramentas técnicas moito máis concretas ou distintas, en calquera caso, da arte. Quizáis o problema sexa a expectativa coa arte e non tanto a expectativa coa capacidade de soberanía que poida ter un movimento popular, por chamalo de algunha maneira, que tampouco sei se a máis correcta, non? Entón, digamos por aí un pouco que a arte, sair do museo,
sair desa institucionalización e desa lectura artística e estética dos movementos populares cara para digamos, volcalo máis nese tránsito ritual de sair un pouquiño do neolítico que nos le afogar tanto, non? E por outra parte, hacia outra beira, sair polo camiño pois da innovación xurídica ou de técnicas máis ecoloxías, digamos, das ferramentas de soberanía, que non son outra cousa máis que unha reorganización. Sí, bueno, hai moita cousa aí, non? Como potente. Por un lado, non? O problema da anarquía, como a anarquía representa unha reforma política paulatina, non? O problema da anarquía é que non ten como facer frente á represión. Ese é como o problema, non? Entón, digamos, sí que penso que había unha salida anárquica a transición, pero evidentemente en fronte había un poder que todos os fines de semana facía o seu propio memorial, non? Do 36, forma de cacería con sete postas, non? Como a que dixo Fraga, non? Que na súa última explicación da súa ausencia oficial dixo, bueno, eran uns amigos que me ofreceran, só fun 4 horas, era unha cacería estupenda e me ofreceran había 7 posicións de tiro. Entón, claro, digamos, cando tes frente 7 posicións de tiro, pois eso todo, digamos, os poderes, non? Da organización comunitaria, da cooperación, pois, claro, chegan ata onde chegan, non? Entón, evidentemente, o contexto nunca máis é distinto no nivel, digamos, necropolítico, pero tamén digamos, no carácter pacífico do propio movimento, non? Ali, digamos, hai mutacións, é dicir, o imaginario da matanza do porco e de cortemos o carallo o cacique está aínda, pero simplemente nun plano, digamos, espectral, non? Que non está nada mal, pero a cuestión é que dese proceso hai un traballo tamén de, digamos, disciplinamento colectivo, non? Como en ese sentido, o que sí que me preocupa a propósito Nunca Máis, por exemplo, é de pedirlle ao movimento ou ao momento cousas que non se lle poden pedir. Particularmente porque, ademais, hai unha parte na que non quixen entrar, bueno, trouxe a anécdota esta de outro máis, non? Que un pouco tamén, digamos, que se pode virar do outro lado, non? Digamos, hai unha parte interesante da galaxia de constelacións que se artellan ao redor do Nunca Máis que ten que ver coa alianza do mundo do traballo e do mundo da cultura, que é unha conexión consustancial aos proxectos de imaginación política comunitaria galegos, non? Dende Conxo, digamos, sería basicamente ese, non? O brindis entre o mundo da cultura do traballo, cunha coda, máis, non? Co que o mundo da cultura sirve o mundo do traballo no propio banquete, non? Cousa que non está tan clara, que pasase todo o tempo no Nunca Máis, non? Pero digamos que hai eses dous mundos que están como coaligados no imaginario e que hai momentos, digamos, onde isto é vivido así, non? Pois vanse desfacer, vanse afastar, en parte, digamos, pola propia xestión comunicativa da Xunta a partir do momento, digamos, cando se recompoñen, non? Haberá, digamos, todo un traballo de reorganizar, de renegociar os vínculos entre, bueno, a autoridade da Xunta e as necesidades das comunidades máis afectadas polo fuel, non? É interesante, de certo, que o comportamento político daquelas comunidades que van conseguir, de feito, que non entre o fuel nos seus espacios, vai ser moito máis autónomo e moito máis creativo que nos sitios onde eso non se dá, ás veces porque non se podía dar, porque non existían, digamos, ás veces é moi fortuito que o que fai que nun espacio concreto, digamos, as barreiras artesanais, pois depende das mareas, do tipo de configuración da costa, de mil cousas máis, non? Pero, digamos que na complexidade, na inmensa complexidade micropolítica destes mundos, pois claro, hai un momento no que, bueno, finalmente impediuse que entrase ou non, limpouse ou non, solucionouse, digamos, os problemas de supervivencia ou non, entón, digamos, hai un restablecimento da normalidade, non? Este restablecimento sentido, pois, digamos, polas forzas da cultura, chamemos así, como unha tradición, en moitos casos, non?
Bueno, e non só por eles, senón tamén por los voluntarios. Por exemplo, lembro o amigo de Murcia que chegou a limpar Chapapote e despois das eleccións municipais escribiu un correo dicindo que a próxima vez que houvese unha catástrofe ecolóxica en Galicia ia a vir, efectivamente, pero para facer un canal que conectase o Sil o Miño para transformar Galicia nunha illa, de xeito que o próximo Chapapote puidese entrar realmente profundamente con tal. O que quero dicir é que nesas solidaridades e imaginación multipolar que se articula alrededor de Nunca Máis, tamén aparecen expectativas, aparecen pois relatos que teñen que ver coa tradición, que teñen que ver coa satisfacción dunhas expectativas que ademais sempre, digamos, chocan coa desigual condición laboral das persoas que as articulan ou condición tamén cultural, e aí aparecen todos os conflictos soterrados nun campo-cidade, mundo letrado, mundo traballador, como todo eso reaparece cando no tempo post-catastrófico, cando se restablece a normalidade, non? Entón, pareceme interesante tratar de balizar, non? Baixo que circunstancias exactas pódese dar ese demos e que se lle pode pedir, non? Ata onde chega, non? Entón, bueno, pareceme que sí se pode pensar, non? Que nun pobo, que un demos que só existe soberano para e diante da catástrofe, non? Que é, digamos, a emerxencia catastrófica a que garantiza a súa condición de posibilidade. Isto non é malo en si mesmo. Isto, digamos, falanos dun poder tan poderoso que pode mesmo corrixir a emerxencia, pois eso, do soberano necropolítico, a gran balea negra que destrue o mundo, non? Pode con iso, pode solucionar iso, pero non pode facer outras cousas, non pode, por exemplo, gañar as eleccións autonómicas, non sabe, é un tipo de animal diferente, non? Se demos, non, hai cousas que non lle podes pedir, non? Entón, pensar un pouco en que nivel político se expresan esas forzas e as súas posibles alianzas, pareceme que, digamos, parte, digamos, desta frustración ten que ver con non entender o tipo de... Vamos, non sei, son preguntas moi abertas, non as teño... E claro, outra pregunta distinta é como construir ferramentas de soberanía democrática a partir de aí. Pois o mellor a partir de aí non se pode. Digamos, o mellor este é un recurso como para, digamos, de emerxencia, non? Pero, digamos, para vivir en situacións de non emerxencia, pois o mellor a soberanía democrática hai na que construir con outras ferramentas, non con estas, non? E a propósito do que dis, digamos, das expectativas da arte e tal, hai un tema que é moi importante que tamén está como intentando artellarse na charla, non? Que ten que ver coa relación entre as formas e a extracción de valor, non? Estes saltos que chamamos saltos de escala, non? Cando as formas ofrecen un salto respecto do mundo no que se relacionan ou que representan ou co que están, digamos, dialogando. Esta perda de dimensión, de escala, ten que ver, digamos, para mí normalmente co traballo, non? Interésame moito interpelar as formas polo traballo que fan, non? E cando deixan de facer un traballo determinado, normalmente perden a escala. E nesa perda de escala aparecen cartos, aparecen circuitos extractivos, aparecen organizacións do territorio, non? Claro, no caso da construción dos containers culturais, non? Que tamén un dos temas favoritos das cidades, non? Da cultura, pois é moi evidente, non? Como isto opera. A nivel micro, pois eso, o monumento de Muxía pareceme tamén que é un exemplo de libro, non? O Museo de Man, máis complicado, por iso tamén máis interesante, tamén, digamos, que experimenta estas mutacións. Sin embargo, digamos, toda o carácter efímero, pobre, como artesanal de todos os dispositivos, non de todos, pero de moitos dos dispositivos, da maior parte dos dispositivos da protesta e da limpeza, non? As súas interconexións pareceme como un espacio moi potente para imaginar formas comunitarias que traballen, non? Aí penso que toda esa, digamos, revisitación do deseño popular, destes feísmos ecolóxicos, non sei, como que aí pareceme que hai todo un terreo para facer traballo, non? Sí, non sei se respondí a algo.
Con esta reflexión sobre os dispositivos de limpeza de solidaridade rematamos, volvemos ás 7 coa mesa redonda.